Incluso Medo sucumbe ante o berro de dignidades. Berramos entón, como agora, exixindo unha mellora das condicións laborais que estades a sufrir, sen horario fixo, sen salario mínimo, sen vacacións, con baixas laborais disfrazadas de baixas por enfermidade común, con ritmos de traballo infernais, sen indemnización por despido. Xa denunciábamos entón as actitudes da empresa, respondendo con acoso, chamadas de atención, verbais, escritas, amoestacións, chamando a orde e a modificar determinadas conductas, sancións de todo tipo. Dita actitude non mudou e atopámonos hoxe cun expediente de expulsión a un compañeiro polo simple feito de manifestarse coa CIGA. Desde a CIGA queremos denunciar a represión sindical que Coren Servicarne exerce contra as traballadoras e traballadores que reclaman simplemente unhas condicións de traballo dignas. Non imos calar, non imos retroceder nesta loita. Por iso nos concentramos hoxe aquí, coincidindo coa data inicial do suízo compañeiro, data que foi modificada xa en dúas ocasións, pretendendo evitar que se nos escoite. Pois ben, da igual hoxe, o día 13, o 20 ou o 25. Aquí estaremos para apoiar o compañeiro Anselmo e reclamar a súa inmediata readmisión. Adiante coa loita por un traballo digno.